Bueno, David, unha mágoa, non? Neses últimos minutos, con un partidazo dos rapaces, sobre todo polo esforzo, polo sacrificio, poñedevos por diante, que creo que era o máis difícil hoxe, e nunha acción desafortunada, pois, todo o traballo, pois, vais un poquinho garete, non? Sí, unha pena, non? Ao final, pois, conseguimos adiantarnos, que era difícil, como estaba o campo, para ambos equipos, non se podía case xogar, e, bueno, ao final, pois, mira, encontrámonos con ese gol, unha falta, e ao final, pois, mira, poste por de diante, ves os 3 puntos moi cerca, que eran moi necesarios para nós, pois, polo menos para a clasificación, para seguir creyendo no que facemos, e, mira, ao final, pois, mira, un erro, pois, costanos eses 3 puntos que, bueno, hai que seguir, hai que levantarse, e non vamos deixar de loitar hasta o final, non? E como, bueno, xa un mes máis que experimentado en 1000 batallas, en 1000 líderes, situacións como esta, situacións onde, pois, evidentemente, estás abaixo e necesitas tirar para arriba, como viches ese vestiario cando chegaches ao campo? Porque o pau, pois, evidentemente, é duro. Sí, é normal, non? Os rapaces é que non se pode pedir máis, de verdade, é que todos os que están aquí de anos anteriores, que levan moito vivido aquí, como Jordan, como Diego, son xente que o dan todo polo club, que se preocupan polo club, tanto a xente nova que chegou tamén, os rapaces danno todo, e a verdade que é un placer por xogar con eles, non? Así que entre todos vamos estar unidos hasta o final, vamos loitar, e eu creo que vamos dar guerra, non? Ao final agora non están saindo os resultados como queremos, pero sempre estamos vivos nos partidos, e, bueno, de cara hai que mellorar en ambas áreas, e é o que temos que entrenar, non? E se voltabas ao céspede despois de varios partidos en poder axudar os teus compañeros, nun día así de cans, evidentemente, pois, fuches sustituído, pero xa grada estuvo co equipo, co alenteiro, e salinches, pois, aplaudido, vitoriado. Como te sintes cada vez que entras no Espiñedo e ves a xente mostrarte así o cariño que ten hacia ti? Nada, é un orgullo, non? Ao final eu intento dalo todo no campo, intentar axudar aos máis xóvenes, intentar axudar ao equipo, e, bueno, eu, pola miña parte, pola parte dos meus compañeiros, pois creo que vamos intentalo hasta o final. Queremos que Carballiño, que o Arenteiro siga nesa primeira ref, sigámoslo pondo no mapa futbolístico, e, bueno, vámoslo deixar todo hasta o final, non? Ainda queda moito, queremos volver a enlazar esas 2-3 vitorias como na primeira volta, que parecía que estábamos mortos e volvemos a resucitar, así que esa ten que ser a mentalidade, non? Seguir entrenando duro, agora mesmo vais a acabar o mercado, tamén as cabezas, pois, van ser diferentes, e os que estemos equipos temos que estar centrados 100%. David, moi boas, por quedar con anécdotas, con cosas boas do partido, non sei como é a xogada a falta, creo que miras que xa están os toques preparados, non sei se faz algún aceno a Jorge de espera, déxame lanzar a falta e vai para dentro. Sí, bueno, ao final estábamos dudando se xogala en corto ou non, porque teñen a defensa moi adiantada o Bilbao Athletic, entonces queríamos xogar un pouquiño con eso, e deixaron de colgala. Mingo esta xogada ensayada, e mira, o porteiro quedou aí con dúbidas, e que o balón, creo que elixou o que empuxa a gol, así que, bueno, era o máis difícil conseguido, e ao final, pois mira, hai que seguir, é duro, pero bueno, é fútbol, hai que levantarse, o ánimo, e eu creo que o equipo vai ir adiante, non? Quedando coa pregunta anterior que che facían das cabezas dos compañeiros, ti que és moi experimentado, como pode estar Eliseo e como se lle pode axudar a Eliseo, tendo en conta como foron as circunstancias do partido? Bueno, xa lle dixemos que se olvidara, non? Tamén nos estaba dando a vitoria minutos antes, así que tense que olvidar, pode fallar calquera, e que ao final pois somos todos profesionales, un día falla un, outro día fallamos o resto, así que olvidarse, non? Hai que seguir, e cando veñan mendadas, pois hai que coller eses 3 puntiños e xa pensar no seguinte partido, non? Que vai ser moi parecido, creo que non vai parar de chover, e vai estar o campo como o día de hoxe, así que ou peor, así que hai que ir ca mentalidade de outra batalla, non? Levabas 2 semanas fora, tocouche bailar con rapaces. Non sei como estás. Sí, bueno, ainda estou un pouco aí renqueante, non estou ao 100%, pero, bueno, tocaba axudar, e eu son, pois, botado para diante, os fixos xa me intentan controlar un pouco, pero, bueno, hai ese momento de axudar no que se pode, e bueno, o campo está pesado, xa estou un pouco máis cargadete, pero, bueno, eu recupero rápido, e xa pensando no seguinte partido, no seguinte entrenamento, e intentar, pois, animar aos rapaces, e que vayamos todos a unha, non?